Que tal, como estades? No capítulo 12 propoñemos vos facer unha viaxe ao corazón industrial da Galicia dos anos 70. Aquel ano 1972, no que a clase obreira galega puxo contra as cordas un réxime que comezaba a esmorecer. En marzo foron abatidos a tiros en Ferrol Amador Rei e Daniel Niebla nunhas movilizacións que se saldaron con 100 de feridos, 160 despedidos e arredor dun centenar de detidos. Entre os arrestados, Alfonso Tellado e Fina Varela, militante do PC e viúva do histórico sindicalista Manuel Amor, encarcerado xunto a outros 22 compañeiros no proceso dos 23. Rompimos o cerco para poder salir pola porta. Eu sei que pasei por encima de moitos traballadores e outros pasaron por encima de min porque era imposible. Aquilo foi unha masacre. Na Plaza de España había o Sanatorio del Carmen e el de San Javier e claro, estaba o ambulatorio. Entonces xa fomos aos médicos a berrar ali e tal para que atenderan os feridos porque había mogollón de feridos. Na Amador levaron no pa San Javier e xa estaba no chan tapado con unha sábana. Pronto o conflito saltou a Vigo con paros en numerosas fábricas e concentracións multitudinarias. En setembro, 5 traballadores son despedidos de Citroën. A resposta foi inmediata en todos os centros de traballo. Acababa de prender a mecha da folga xeral de setembro do 72. Viviron en primeira persoa Telmo Varela e Xesús Chaves Fandiño. O ano 72, desde logo, foi unha demostración de que a clase obreira galega puso en evidencia tamén naqueles intres o réxime franquista e tamén a unha patronal moi represiva que o apoiaba, non? Moitos compañeiros foron detidos e foron torturados. Hubo un caso de unha persona que foi, eu que tiña o aparato de propaganda, brutalmente torturado. Cando saiu da comisaría, ni a súa propia familia o reconocía. Milleiros de traballadores participaron naquelas folgas de Bazán e de Citroën que paralizaron Ferrol e Vigo e que supuxeron un punto de inflexión. Eran as primeiras en 36 anos de ditadura. Vítor Santidrián, da Fundación 10 de Marzo. A represión foi tremenda, a represión do 72 en Galicia, tremenda, e de alguma maneira descabeza o movemento obreiro, non? O que pasa que o antifranquismo ten a capacidade de regenerar líderes, ten esa capacidade, posto que caen a xente que está en primeira línea, pero os que están en segunda línea, xente nova, dá un paso para adiante, non? En decembro as protestas trasládanse a Compostela. O movemento estudantil que comezara a espertar uns anos antes, contaxiado polo maio do 68 francés, organiza un paro tras a morte a tiros do estudante Chema Fuentes na mans da policía franquista. Comeza a gremar entón unha nova organización estudantil, a ERGA, fixo da man de Manuel Mera. Cando sucede esta manifestación de estudiantes e demais, ven a policía, carga sobre eles e demais. E eu, que iba medio disfrazado, participo, vexo a manifestación, vexo o que vai suceder e empezamos a cortar e facer barricadas. E iso chamou muitísimo a atención, porque non era unha costumbre no movimento estudiantil de facer barricadas como se facían en América Latina. A través dos nosos convidados reviviremos aquelas protestas de Ferrol, Vigo e Compostela naquel ano 1972 e analizaremos tamén o papel xogado polo movemento sindical en Galicia durante os escuros anos do franquismo e tamén durante a transición á democracia. Recoñezo que nos quedou algo longo capítulo, pero coido que paga a pena escoitalo con calma e ata o final, porque os testemunhos de Telmo, de Xesús, de Alfonso, de Manuel, de Fina e de Vítor resultan imprescindibles para comprender aquel momento da historia na que por primeira vez o réxime sentiuse ameazado polo clamor popular. Pero hoxe, ademais, traemos a portada a devolución dun espolio, o regreso por fin a Compostela das estatuas de Ezequiel e Xeremías deseñadas polo mestre Mateo e arrincadas de Santiago polos Franco hai 70 anos. Despois dunha longa loita xudicial, despois de moitísimas reclamacións sociais, Xeremías e Ezequiel, ou Abraham e Isaac, están de volta, están de retorno en Compostela. Eu creo que é un día de celebración, pero de celebración colectiva. De agradecimento a todas aquelas persoas que sin ser cargos institucionales, historiadores, abogados, personas de todo tipo de condición que se implicaron para facer posible que se ganara. Mentras estean nesta casa, estas estatuas ensinan esa historia da xente.
As esculturas pódense visitar no Museo do Pobo Galego ata o mes de maio. Ata ali chegaron procedentes do Pazo de Meirás hai uns días, despois dunha batalla legal iniciada polo Consistorio de Santiago 10 anos atrás. Pero ademais estes días pasaron outras cousas, son as novas da memoria. Vigo rende homenaxe aos 10 veciños de Lavadores e os 2 da cidade olívica fusilados no Monte do Castro no ano 1936. Foi nun acto organizado pola Asociación Verdade e Xustiza e pola Asociación de Veciños de Lavadores, co que se pretendeu reivindicar a xustiza histórica e a memoria das vítimas, entre elas o poeta sindicalista Urbano Moledo ou o gaiteiro Constante Moreda. Nos tempos que corren, nos que por desgraza hai unha auxe do fascismo, penso que actos como este deberían continuar sempre e non perderse máis. Pontevedra rende homenaxe á memoria de Gonzalo Acosta Pan, o último gobernador civil da Segunda República, coincidindo co 47 aniversario da Constitución Española. Acosta, fusilado no 36, protagonizou o acto institucional celebrado na subdelegación do goberno. Abel Losada e o director da Fundación Luís Tilbe descubriron unha placa na súa memoria como símbolo da defensa da democracia. No acto reivindicaron o patrimonio da convivencia construído desde a transición e advertiron contra aqueles que pretenden taladrar o casco do sistema democrático. O Goberno acaba de recoñecer como vítimas do franquismo os membros de ETA Juan Paredes Chiqui e Ángelo Taegui, asasinado polos franquistas semanas antes da morte do ditador. O Executivo declarou ilegais e ilexítimos os consellos de guerra que xulgaron e condenaron a morte a estes 2 homes fusilados en Barcelona e Burgos en setembro do 75. Foron os últimos axusticiados polo réxime xunto aos galegos Xosé Humberto Baena e José Luis Sánchez Bravo Solla. A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica recibe o 6º Premio Marcelino Liste Xustiza e Liberdade. O galardón, outorgado pola Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, recoñece o labor desta entidade na defensa dos dereitos humanos e da recuperación da memoria histórica. No nome da CRMH recolliu o premio memorialista Carlos Babío. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. A piques de deixar atrás este 2025 no que conmemoramos os 50 anos da morte do ditador, queremos pechar esta serie de 4 capítulos nos que analizamos o impacto das feridas causadas en Galicia polo réxime, pero tamén eses episodios de resistencia, de loita e de dignidade rexistrados durante os 40 anos de franquismo. Episodios impulsados, en moitos casos, polos sindicatos que plantaron cara ao réxime desde o momento no que se produciu o golpe e que tiveron que loitar desde a clandestinidade pola recuperación das liberdades, dos dereitos sociais e a democracia. Queremos facer memoria coa axuda de Vítor Santidrián, membro do padroado da Fundación 10 de Marzo. Que tal, Vítor? Benvido. Que tal? Moitas gracias por contar conmigo. Co estourido do golpe, Vítor, os fascistas colocaron na diana os líderes sindicais e tamén os militantes, non? Igual que aconteceu cos representantes políticos, e sufriron xa desde un primeiro momento unha durísima represión en forma de morte, cárcere ou exilio, non? Sí, bueno, a guerra civil é un acontecemento moi complicado, moi complexo, e desde logo unha das facetas do conflicto foi que foi unha guerra de clases, non? Entón, os sublevados foron desde o principio, desde o 18 de xullo onde triunfaron, foron a polas xentes sindicadas, non? En xeral, non únicamente a polos líderes, sino para calquera traballador ou traballadora sindicada. Eso desde o principio do alzamento e foi unha constante pois ao longo de toda a dictadura. E nese primeiro momento tamén foi fundamental o papel dos sindicatos para tentar evacuar das zonas nacionais os seus militantes, non? Dice que centos conseguiron escapar por barco a zonas seguras, tanto militantes da CNT, socialistas, comunistas, republicanos, utilizaron esa válvula de escape, non? Neses momentos críticos. Sí, efectivamente, quizáis eso foi fundamental na zona norte, na zona cantábrica e tamén algún punto de Galicia, na costa de Galicia. Noutras zonas, lamentablemente, non pasou, non? En Andalucía, naqueles sitios onde chegaron os fascistas inmediatamente, pois non houve esa posibilidad. Pero sí, na fronte norte sí que se deu esa situación.
Claro, e pronto toda a actividade vai decaendo, os sindicatos son ilegalizados, o dereito de folga abolido, prohíbese calquera tipo de protesta, pero ainda así atopamos, Víctor, algún resquicio de protesta, non? Como esa folga do aceite de Ferrol dos anos 40, non? Que significou? Sí, eu creo que durante os anos 40, principios ou avanzados os 50, o movimento obreiro está absolutamente descabezado, como ti comentabas ao principio. Os líderes ou a militancia está ou morta ou nas prisións ou nas casas, ¿no? Con moito medo, lóxicamente. Entón, a pesar de eso, efectivamente, hai algúns sermolos de protesta. Hai que ter en conta que, desde logo, a folga está prohibida, os sindicatos de clase están prohibidos. Existe unha única central sindical, que é a Central do Réxime, a Central Nacional Sindicalista. Bueno, pois, a pesar de eso, en algún sitio, na Bazán, e é importante a Bazán de Ferrol, posto que aí vai ser un dos lugares onde empece a producirse algún movimento, se vai dar unha folga de aceite, sencillamente unha protesta polo reparto do aceite, ¿no? Produto que estaba limitada a súa entrega, ¿no? Pero bueno, ten un valor simbólico máis que non impacta o réxime, non? Efectivamente. Nese sindicato vertical o que facías mención, o sindicato do réxime, non sei como funcionaba no momento no que os sindicatos de clase estaban prohibidos, que era unha forma de manter o control das factorías, Víctor. Por que se crea? O sindicato vertical, inicialmente chámase Central Nacional Sindicalista, que CNS, que, pois se decía polos rumores que era comemos nosotros solos, ¿no? Refirindo as siglas de CNS. Despois, cando o réxime franquista intenta dar un aspecto un pouco máis benévolo, xa non se fala de CNS, sino que se fala de Organización Sindical Española, a OSE, ¿no? A OSE, de calquera xeito, é un sindicato controlado pola dictadura, un sindicato de corte corporativo, ¿no? Inspirado no que son os sindicatos fascistas. De feito, en tempos da dictadura de Primo de Rivera tamén hai un intento de facer algo parecido, e son organizacións nas que están representadas no mesmo, négase a existencia de loita de clases, e esa organización, que está controlada pola Falange inicialmente, ou polo réxime, conviven o que se chamaba daquela os produtores, a clase obreira e os empresarios. Por lo tanto, non hai ninguna capacidade de negociación real, e é verdad que para os produtores, a partir de un determinado momento, existe unha especie de eleccións sindicais, pero, por suposto, están controladas polo réxime. Non se poden presentar candidaturas alternativas con un programa, etcétera. Tardará moito tempo en que iso chegue a pasar, ¿no? En que iso chega a pasar. Cando o Partido Comunista abandona a loita armada ali polo ano 1948, comezan a infiltrarse, non? Un pouco dentro destas organizacións e supón un punto de inflexión, non? Sí, o ano 48, ti mesmo acabas de decir, é un punto importante. O Partido Comunista decide abandonar a loita guerrilleira, que vai ser un proceso longo, porque ainda no ano 50, 51, incluso 52 quedan algúns puntos de loita guerrilleira, e despois, a título persoal, existirán hasta os anos 60, ¿no? Pero, Sí. creo que xa non é dunha forma organizada. O Partido Comunista ve que a situación tanto do réxime que se está fortalecendo, ¿no? E se está fortalecendo sobre todo por lo que está pasando no exterior. O franquismo empeza a ser non unha dictadura fascista, sino que empeza a ser un apoio para os Estados Unidos fronte á Unión Soviética. Desde o exterior, das potencias, fundamentalmente Estados Unidos, e a partir do ano 48, ainda que os acordos entre Estados Unidos e España serán no ano 53, a partir do ano 48 xa o exército americano empeza a decir que con Franco hai que negociar de alguna maneira. Bueno, esa situación fai digamos que reflexionar o Partido Comunista, abandona a loita guerrillera, e hai unha cousa que normalmente non se di, e é que o cambio de táctica significa eso, cambiar abandono da loita guerrillera e penetrar no sindicato vertical, pero ao mesmo tempo significa abandonar a penetración ou a reconstrucción
tanto da UGT como da CNT, fundamentalmente da UGT. É dicir, o que eran os sindicatos de clase tradicionais están desfeitos e hai que crear algo novo. Entón, e como crear? Pois a través do intento do que se chamaba o entrismo, entrar no sindicato vertical a través das eleccións sindicais, ainda que non se san libres, non? Bueno, había un bello militante comunista de Ferrol que decía que do que se trataba de dar, como facían as mulleres cando zurcían un calcetín, darlle a volta ao calcetín para zurcir o calcetín desde dentro, ¿no? E así é como empezan a xurdir as comisións obreiras, Víctor? Claro, bueno, en realidade unha comisión é algo, digamos, bastante natural. Hai un conflicto, unha situación complicada e 2, 3 persoas se unen para intentar, dentro do que permita a legalidade ou a empresa, pois plantexar o problema, calquera tipo. É unha comisión, digamos que é algo natural, non? Bueno, pois temos un problema, hai que afrontalo. O que pasa que o Partido Comunista, fundamentalmente, o que di que esas comisións que inicialmente teñen un carácter tanto espontáneo como momentáneas, aparecen para afrontar un problema, o solucionan ou non o solucionan e desaparecen. O Partido Comunista o que considera é que esas comisións, que, insisto, é algo natural e que pasa en todas as ordes da vida, o que hai que facer é que se convirtan en órganos estables, formados polos traballadores mellor vistos, digamos que con mellor vistos, máis serios, máis honrados, non? Da igual a súa militancia, da igual que, por suposto, clandestina, da igual que sexan católicos. A Igrexa Católica ten un movimento, a Hermandade Obreira, que, bueno, pues está nas fábricas, desde o catolicismo social, socialistas que están, por suposto, non se declaran como tal, comunistas que tampouco, incluso anarquistas, e mesmo algúns falasistas descontentos bueno, pues como está indo o réxime franquista. Entón, con ese cúmulo de xentes, os comunistas o que intentan é consolidar esas comisións. É un proceso moi longo, un proceso moi longo que dura desde o ano 48 que ti decías, pois hasta os anos 60. E chegan as eleccións sindicais dos 60 e que pasa? Sí, bueno, as eleccións sindicais dos 60 quizáis marcan un punto de inflexión ben precedido por un par de acontecimentos anteriores. Unha é a lei de convenios colectivos do ano 58. O réxime necesita dar hai que modernizarse. O franquismo necesita modernizarse. Xa recorda, acabo de decir que desde 53 hai acordos con os Estados Unidos e, bueno, incluso empeza a pensar na posibilidade de que Europa está aí e hai que dar outro aspecto. Bueno, pois o réxime promulga a lei de convenios colectivos, donde se abre a posibilidade de, ante as eleccións sindicais que siguen estando controladas, se presenten xentes fora, digamos, do aparato oficialista, ¿no? Eso é no 58, a lei de convenio. Pero é que no 59 se produce un cambio de orientación económica do réxime, que é, bueno, pues, o chamado plan de estabilización, ¿no? Que significa que España vai abandonar a vía autárquica e vai entrar no capitalismo puro e duro. E eso significa que se van producir conflictos. A través do sindicato vertical se van a intentar canalizar esos conflictos a través da lei de convenios colectivos, que non é libre, e a través desas eleccións sindicais que tampouco son libres. Que fan os comunistas? Aproveitar esas eleccións dos 60. Ainda así, empezan a ter algún éxito moi limitado, pero non vai ser hasta as eleccións do 66 cando realmente acaben o seu obxectivo. Como dicías, coa chegada do plan de estabilización, pois endurecen as xornadas de traballo, aumenta a precariedade e as protestas fanse sentir xa moito máis patentes, non? E chegamos así ás grandes movilizacións do 72 de Ferrol e de Vigo, non? Que comezaron no conflito de Bazán, non? Con esa represión brutal anterior a
o asasinato da Amado Rei de Daniel Niebla e que culmina ca folga xeral de setembro do 72 en Vigo, non? Exactamente, o ano 72 é o ano das grandes movilizacións en Galicia e son grandes folgas, o caso de Ferrol o de marzo con 2 traballadores mortos que teñen repercusión en toda España e máis, aparece na prensa estranxeira, É dicir, que o réxime franquista no ano 72 ainda lle quedan 3 anos de vida, pero xa ten unha oposición que se está fortalecendo. Desde logo, o movemento obreiro é fundamental nesa movilización e as comisións obreiras no 72 son claves. Alrededor de 35.000 traballadores non participaron nesa primeira folga xeral que se producía desde o ano 36, estamos falando do caso de Vigo, e a represión, igual que aconteceu en Ferrol, a represión en Vigo foi tamén durísima, con 400 despedidos, 150 procesados e unha treintena de condenados, non? Que representou aquel pulso pro réxime? Bueno, moitos despedidos, que eso non nos podemos esquecer, porque despois esa xente ás veces pode volver ao centro de traballo ou algúns non se benefician da amnistía laboral, que sempre falamos da amnistía política, pero a amnistía laboral é un capítulo que está ainda por estudar, ¿no? Pues, que significa? Bueno, pues a represión foi tremenda, a represión do 72 en Galicia, tremenda, e de alguma maneira descabeza o movemento obreiro, ¿no? Os grandes líderes e o famoso proceso do 23 de Ferrol, 23 de Ferrol, 23 dos grandes líderes, donde tamén hai mulleres, que son todo xente ligada a comisións e ao Partido Comunista. Eso é así, non? E, pues queda descabezado o movimento tanto en Vigo como en Ferrol. O que pasa que o antifranquismo ten a capacidade de regenerar líderes, ten esa capacidade, posto que caen a xente que está en primeira línea, pero os que están en segunda línea, xente nova, dá un paso para adiante, ¿no? E, a partir do ano 73 e sobre todo no 74 xa empeza outra vez a recuperarse a estructura das comisións obreiras, da movilización e da protesta. E, ano 74, 75 xa en Galicia empeza tamén a darse outros movimentos antifranquistas e nomeadamente o movimento nacionalista, o Sindicato Obreiro Galego, sobre todo a partir do ano 75, ¿no? Digamos que a oposición antifranquista se fai máis diversa desde o punto de vista sectorial, non somente obreiros, sino tamén mulleres en loita, os traballadores do ensino, sino tamén desde o punto de vista ideolóxico. Cada vez o espectro é máis amplo. No 75 morre Franco, pero non o franquismo. Como transcorrería a situación para o movemento sindical neses anos de transición á democracia? Pois, son anos de grandes movilizacións, donde nada está escrito. O rei recén coronado non sabe para onde van a ir as cousas, non sabemos si quería ni siquiera para onde iban as cousas, non hai nada escrito, ¿no? E as movilizacións son moi importantes e o movimento obreiro sigue sendo unha punta de lanza desas movilizacións. Outros tamén, o movimento estudiantil. Tamén, por exemplo, había que pensar nestos momentos do ano 75, incluso no exército, que empezan a aparecer, que a Unión Militar, a UMD, ¿no? Unión Militar Democrática, moi limitada en canto a persoas, pero de moito impacto simbólico, ¿no? Pero, sin dúbida, o movimento obreiro é clave, porque as movilizacións están na rúa. E en que medida esa presión sindical do movimento obreiro que empeza a gromar con moitísima forza a partir do 72, como acabamos de falar, foi determinante para conquerir as liberdades democráticas que hoxe en día temos? Eu creo que foi clave, e foron claves tamén as eleccións do ano 75, as eleccións sindicais, na que as comisións crean candidaturas unitarias, non únicamente van xente de comisións, pero, por exemplo, tamén xente da USO, da Unión Sindical Obreira, que estaban a favor da participación. Entón, hai unha gran parte do aparato do sindicato vertical está tomado por xentes de comisións obreiras. E iso vai facer claramente que un dos piares do réxime
a organización sindical española pois se rompa desde dentro, ¿no? E polo tanto é fundamental o papel do movemento obreiro, non solamente nas factorías, nas fábricas ou a través da estrutura vertical, sino que está en comisións e outras organizacións sindicais están nas plataformas unitarias con partidos políticos. E aí hai reivindicacións evidentemente laborais e de dereito de folga, de dereito de sindicación, pero aí se mete toda un plantel de reivindicacións estrictamente políticas, ¿no? Desde as eleccións, a legalización dos partidos, o reconhecimento das realidades nacionais, etc. É dicir, que o movimento sindical foi clave. Pois Víctor Santidrián, moitísimas grazas por axudarnos a facer este percorrido pola historia do movemento obreiro dos últimos anos. Grazas e unha aperta. Pois moitísimas gracias por contar comigo unha vez máis, vale? Grazas, Víctor. Un saúdo. Un saúdo. Milleiros de traballadores participaron naquelas folgas de Bazán e de Citroën que paralizaron Ferrol e Vigo e que supuxeron un punto de inflexión. Eran as primeiras en 36 anos de ditadura. O resultado, 2 traballadores mortos, arredor de 40 feridos de bala, 150 detidos e centenares de despedidos. Hoxe queremos darlle a benvida na ferida aberta no 36 a un home que viviu en primeira persoa aquelas movilizacións. Entrou en Bazán no ano 1963 e desde o primeiro momento loitou activamente pola recuperación dos dereitos e as liberdades. Que tal, Alfonso? Moi boas, benvido. Hola, que tal? Moi boas tardes. Bueno, entraches no estaleiro sendo case un neno, non? Que tiñas? 14, 15 anos? 14. Tiñamos todas aquelas xeneracións, os fillos, os netos, bisnetos, tataranetos da xente de Bazán, unha xente que non tiñamos oportunidades económicas para o bacharelato, nin para a universidade, muitísimo menos, xa o mestre da escola pública nos preparaban a todos os fillos de obreiros para ser obreiro de Bazán. Había un concurso de oposición que tuve a sorte de superar, non? Por había 100 plazas e que teño número 100, o sea, tampouco para votar un moito. Estamos falando dun estaleiro que era o primeiro centro laboral de Ferrol, daba traballo alrededor de 6.000 operarios. Cando cruzaches as portas do estaleiro, que foi o que te atopaches en Bazán? Cal foi as primeiras sensacións que tiveches? Bueno, aquilo era unha especie de son que tiñamos os mozos da miña xeneración, que se conta que entrabas con unha edade tan temprana e xa podías planificar a vida. Había, xa sabes, media xornada de formación e a outra mitade era traballar pois en nos talleres acompañando aos traballadores que se levaban anos ali. Para mí foi impactante porque ti tiñas unha idea daquelo, non? E aquelo que te contaba aquel mestre da escola pública, aquel franxista que tiñamos na escola pública de Caranza, pois aquelo foi unha sorpresa. Isto non é o que me contaron, porque claro, era chocante con 14 anos viñas de la formación del espírito nacional, viñas con aquelas consignas machaconamente, sabíamos el cara al sol e todas aquelas cancións de diante para atrás e de atrás para diante, e logo chegas ali e te atopas con aqueles, bueno, ahora serían vellos, non eran vellos, era xente nova do Partido Comunista, e aquela xa empezar a formar aquelas antiguas comisiones obreras, pois aquelo foi claro, remata aos 3 anos de estar ali escutando aquelo, foi o primeiro despido. Entón xa vin que, isto, xa con 17 anos me presentan a carta de despido que, por certo, era a primeira vez que se daba nos últimos 40 anos, non? Prescindían dos aprendices, entón ali asesorados e animados pola xente aquela que descubrín a pouco tempo que eran aqueles que te escenificaban con cornos e tal, pero eran as mellores personas, os mellores traballadores, os máis cumplidores, aquelas frases de para protestar, tes que ser o primeiro, non te poden piar en nada para que a túa protesta non se empañe con usted un balanas, usted non sei que. Entón eran os mellores profesionales, os mellores compañeiros, e claro, era un choque importante ao cal moito agradecín, porque nas casas nos protexían non contándonos nada, sabes? Que era o que solicitabades? Que era o que pedíades? Que era o que queríades cambiar das vosas condicións de traballo? Aos 17 anos, o primeiro era conservar o emprego.
Por eso xa sabíamos, xa se rumoreaba aquelo que predicaban aqueles vellos roqueros de autoorganizarse, fixémolo polo manual. Quer decir, todo o curso empezamos a traballar a ver como resolvíamos aquilo que veía vir, porque xa había moito run de que aquel curso sería o primeiro en ser despedido. Entón, claro, a defensa do emprego pois foi o primeiro, non? A partir de aí, claro, eu entro no ano 63 e xa había convenios colectivos. Comisiones Obreras tuvo a desfachatez, o descaro de meterse no sindicato vertical para desde dentro empezar a traballar tamén nos convenios. Aquelo foi absolutamente impresionante, porque eso non se dá agora. Agora os sindicatos incluso non participan nas mesas da administración porque parece un demérito, parece aqueles se presentaron ás eleccións no sindicato vertical e saían elexidos aqueles sindicalistas do Partido Comunista. Aquelo foi extraordinario, porque no outro lado o sindicalismo vertical tiña obreiros de Bazán de certa zona, e decías, tío, ostra, pero isto, claro, aí foi cando Martín Villa xa se empezou a cabrear, e a través dos convenios colectivos, pois foi medrando aquela conciencia de que as condicións de traballo se modifican plantexando encima da mesa melloras, claro, parar a Bazán e salir afora e parar todo Ferrol, pero tamén sabíamos que fun educado en eso na solidariedade, non? Bazán salía e parábamos Ferrol pois co problema que tiña a pensionar maderera, a fábrica de lápices, todo aquel pobre tecido industrial que había en Ferrol foi tamén soportado solidariamente con aquela Bazán irrepetible. Agora xa isto é outra cousa, non? A comezos dos 72 tocou comezar a negociar un novo convenio, non, aí no naval, e creo que as asembleas de traballadores eran masivas, nelas chegaron a participar entre 2.000 e 4.000 operarios, era unha cousa moi diferente das de hoxendía, non? A factoría completa, eso non. Había unha especie, era moi cómico aquelo de que unhas horas antes hacíamos un percorrido polas oficinas, se chama facer a culebra, se chama, non? Que era unha fila de os obreiros máis destacados que íbamos arrastrando aqueles sectores ben por falta de información ou ben porque estaban nas oficinas de dirección ou tal, e chegábamos podías pechar a porta de Bazán por fora, porque cando salíamos fora non quedaba ninguén dentro, O sea que eso non había que facer ningún esforzo, se convocaba e ali salíamos todos e todas, non había dúbida ninguna. Sí. E chegan as movilizacións do 10 de marzo, como se puideron organizar unhas protestas de tal envergadura en plena ditadura, non nos esquezamos? Bueno, hai que darse conta que desde os anos que me lembre, desde o ano 63 que entro ali, xa salíramos en solidariedade con moitos conflitos da comarca. Había un forte movimento interno, quer decir, era un movimento transversal onde todo o mundo participaba, e había uns outros que elexíamos nos talleres, fun elexido sempre no taller na fábrica de turbinas, que foi onde traballei sempre, e isto coincidías pois cos distintos sectores, te reunías na media hora que teñamos no bocadillo, pero isto xa arrastraba unha historia, non? Porque a folga do aceite, onde hubo consellos de guerra nos anos 45, 47, non me lembro en que ano, Bazán xa tiña un historial de mostrar que non se nos podía avasallar en fin, de calqueira maneira, non? De todas maneiras, teño entendido que, polo menos nesta ocasión, a cidade estaba totalmente tomada polas forzas de seguridade, creo que enviaran antidisturbios de Valladolid, a policía entrou no estaleiro con porras e gases. Non sei se a represión e dicir a preparación tamén para intentar socavar esas protestas foi maior que noutras movilizacións anteriores. Bueno, eu teño falado moito desto e moitos foros de debate. Eu creo que para mí foi peor o día 9 de marzo. O día 9 de marzo decidimos que quedarnos pechados dentro da fábrica polo despido, polo que non deixaban entrar
ao catro que eles pensaban que eran os principales dirigentes do Partido Comunista. A obsesión era o Partido Comunista. Entón, claro, como a obsesión era esa, pois realmente o día 9, cando decidimos pecharnos dentro, aquelo xa tomou un cariz. Estábamos diante do edificio da dirección e temos físicamente moi fácil de describir o dique onde metemos barcos para a carena. Estaba en seco, o dique seco. Había a porta, ten unha comporta, e o dique é seco, debe ter unha altura, non sei, de 60 ou 70 metros, e caías ali, pois non tiñas esperanza de vida ninguna. Se estuvera hecho de agua, pois nada va a salir. Entón, por unha parte, tíamos o dique, que ocupaba unha parte da esplanada, e por outra parte, tiñamos a porta de salida. E ali estábamos 5.000 e pico de persoas. Entón, claro, empezan a sacudirnos, non nos deixaban salir os que estaban fora, e nos sacudían, era unha salvaxada aquelo. Rompimos o cerco para poder salir pola porta, eu sei que pasei por encima de moitos traballadores, e outros pasaron por encima de min, porque era imposible, o sea, si te rebotabas hacia atrás, había unha masacre caendo ao dique seco, e para diante a porta non daba sacado tantas persoas con outra cantidad de Policía Nacional sacudíndonos fora. Aquilo foi unha masacre que non hubo ali. Eu creo que a sorte foi que non hubo máis de 200 feridos que tivemos que levar por os hospitales e por as casas dos médicos que conocíamos no centro de Ferrol. É certo que o día 10 nos mataron a 2 compañeros e poderan morrer, pois a mellor 50, porque hubo xente que lle entrou por un lado da cara unha bala e saleu pola outra, e outros que lle pelleron un pisco aquí no ombro, outros dun ferido nunha perna. O sea que realmente o 9 foi moito máis sangriento, porque foi a violencia pola violencia. Non querían que salíramos, querían machacarnos ali. Naquelas manifestacións do 72 en Ferrol, nas que foron asasinados Amador Rei e Manuel Niebla, tamén estaban elas, as coñecidas como Mulleres do 72, un grupo de mulleres valentes e moi comprometidas que xogaron un papel esencial nestas revoltas. Nese grupo estaban as compañeiras dos históricos sindicalistas Rafael Pillado, José María Riobó e Manuel Amor Deus, duramente represaliados polo réxime. Falamos xa con Fina Varela, a viúva de Manuel Amor. Que tal, Fina? Como estás? Moi boas. Hola, moi boas, pois vamos indo. Vos estabades alí, non? Vos estabades alí, e xa na tarde daquel 9 de marzo estabades encabezando as manifestacións organizadas tras aquel despedimento, non, dos traballadores de Bazán, non? Si, estábamos ás portas de Bazán. E que pasou? Bueno, pois que a policía non nos deixaba estar ali, entón nos facían camiñar, si te parabas che daban, porque había que moverse, non se podía estar quieto. Nos estuvemos ali todo o tempo hasta que foron hasta que botaron fora os traballadores. É certo que aquel día estiveron incluso a piques de levar o cuartelillo, Fina? Bueno, é que sí. Como foi? Que recorda? Bueno, pois claro, decidimos, as mulleres que estábamos ali, decidimos que nos íbamos a manifestar por a calle Real e tal. Pero habíamos quedado en que, bueno, que non podíamos consentir que colleran a ninguén. Entón, efectivamente, colleron a unha compañeira, eu a vin que a collían, entón fun e quiteilla porque me a deixou quitar, senón non, pero me a deixou ir. Pero outro compañeiro deles que estaba ali dixo, pero la vas a dejar ir. Entón o tipo foi e colleume a min. Meteronme no cochecito, na furgoneta aquela que tiña. Bueno, non era un coche pequeno, non era unha furgoneta. Un policía a un lado e outro no medio. Eu collín e fixen así coa má, saludando para que viran que me levaban, que me iba. Entón o policía díxome, che vou a pegar un tiro que che vou volar a cabeza. E dixen, eu moi valente. O caso foi que chegamos á comisaría e non dixeron nada, dixeron me dar, pero aos que me recolleron non lle dixeron por que me deixaban. Colleron os datos, fixeron as fotos, colleron as huellas, me dixo, pero usted onde estaba? Dixe, eu paseando. Pero como paseando? Sí, eu iba paseando co meu home, pero non sei, perdino. Iso,
pero iba paseando, sí, paseando, non estou dicindo. Bueno, o caso foi que o tipo, non sei se me creo ou non, penso que non. Eu tampouco non lle insistín moito e tal, pero as miñas compañeiras foron a avisar ao pai de que me detuveran. Meu pai era guardia civil retirado. Entón meu pai foi a comisaría e me deixaron ir, porque eles daquela non sabía quen era. Non sabía que era a muller de Manuel Amor, simplemente, claro, porque tampouco yo dixen, sabía o meu nombre, pero punto, eu non lle expliquei nada. Entón, como son así cambos rapaces e tal, deixáronme ir con meu pai. Ajá. Pero meu pai dixome, bueno, vamos para casa e tal, e dixen, non, para casa, eu non podo ir para casa, que teño que seguir aquí. De feito, non vin a dormir a casa ese día, o meu home tampouco. Dormimos en casa de unhos amigos, porque como pola mañá tiñan pensado ir á empresa, non? Para que se iban a xuntar os traballadores, porque a porta, por si tiñan claro que a porta iba a estar cerrada. Pero entón iban a manifestarse hacia Ascano para pedir a colaboración dos demais traballadores. E, bueno, e dixeron, pero vosotras non veñades e tal, e dixen, bueno, que non vamos a ir, si que vamos. Tras esa xornada de violencia brutal do día 9, chega a xornada tráxica do día 10, como dicías, claro, cando matan a Amador Rey e a Daniel Niebla, alrededor de, non sei se 4.000, 5.000 traballadores que marcharon en manifestación polas rúas de Ferrol, non? A policía tentou cortar a marcha, pero nunca o conseguiu, non? Como recordas aquel día? A nosa obriga era presentarnos a traballar ao día seguinte. Coas portas pechadas foi o primer peche patronal pois que coñecíamos, non se coñecera un peche patronal, chegar a túa empresa e ver as portas pechadas, non? Entón, bueno, ali xa se monta unha asamblea e decidimos ir hacia Astano porque resulta que dúas patrulleiras se puxeron, se especulou sobre iso, pero foi verdade absoluta, porque as vimos, porque a ría de Ferrol non é tan grande, máis pola zona de Caranza, ves, e ali dúas patrulleiras curiosamente nunca chegaran ali porque nunca necesitaron poñerse ali mirando para a factoría de Astano, non? Fomos hacia as Pías porque éramos tantos, é verdad que fixemos unha especie de percorrido Plaza de España hacia as Pías, e na entrada mesma das Pías foi cando estaban ali esperando. Marcharon en manifestación, pero faltaba unha compañeira, a muller de Riobó, non chegara. E dixen, pero que lle pasaría? Irían a casa a buscala, pasaríalle algo, tal. Entón dixemos, bueno, pois vosotros seguide con eles, tal, e tres fomos a buscala a súa casa a ver que lle pasaba, porque vivía ali cerca. E alá fomos e que lle pasara, non lle pasara nada, o que pasa que non dormira de noite e quedarase dormida. Entón xa veu con nós, e fomos a cara a Plaza de España, o grupo de mulleres que quedáramos atrás, e cando chegamos a Plaza de España xa sentimos os tiros. Non era unha operación organizada, non era ese enfrentamento que pode haber, que alguén, un tarado que sempre os hai dentro da Policía Nacional, sacara pistola e disparara, non. Aquelo estaban agardando, aquela operación tinha que ser como foi. Eso non, os que vivimos aquelo, pero isto que é? Nós tuveramos 300.000 saídas con desaloxados pola policía e nunca tal cousa, digamos, non? A min se especulou sobre unha ametralladora na torre da igrexa do Pilar, que está ali ao lado, non? Eu non sei se estuvo ou non estaba, pero eu estuve agochado ao lado de un autobús, que se chamaba el Ideal Gallego, a empresa o que é un bus ou é Alsa ou eses transportes públicos, e caían os cristales, que non era disparo aislado, sabes, de un disparo, non. Ali caían os cristales en ráfaga, e aquelo foi, bueno, eso non sale se non se organiza. Vamos a facer un gran escarmiento, porque xa había movimentos por todo o Estado español adiante.
Daquela había, na Plaza de España había o Sanatorio del Carmen e el de San Javier, e claro, estaba o ambulatorio. Entonces xa fomos aos médicos a berrar ali e tal, para que atenderan os feridos, porque había mogollón de feridos. Claro, estamos falando, decían, alrededor de 40 feridos por impactos de bala. Sí, 40 ou 50, Moitos, porque moitos non foron ao sitio oficial, non? Porque tiñamos compañeiros e tal, ATS, eso, que atenderon a xente, sin que fora ao ambulatorio nin aos hospitales, sabes? Vostede viu Amador, non? Tendido no chanca, despois de disparar. Sí, en San Javier. Nos dixeran que na Amador levaron para San Javier. E fomos a San Javier e xa estaba no chan tapado con unha sábana. Eles non se significaban especialmente dentro do movemento obreiro, non? A eles as balas alcanzoulles a eles como lle podían ter alcanzado a calquera outro, non? Eu creo que sí, pero hai que darse conta que estábamos un pouco dentro da empresa un pouco aillados uns de outros. Por exemplo, estamos falando de unha empresa de 1 millón de metros cuadrados, quer decir, que a zona do esteleiro pasaran anos sin ir. A zona na grada ou en outros talleres non podías desplazarte. Entón eu xa estou seguro que era xente participativa, era xente consciente, era xente que non eran aqueles que ti veías que tomaban a palabra, non era Rafael, non era Amor, non era Riobó, non era... pero sí eran xente consciente, responsable e combativa, porque senón non estarían ali, sabes? Supoño que ese episodio supuxo un auténtico mazazo en Ferrol, non? Para todos vos, para todos. Bueno, la verdad é que conseguimos que Ferrol quedou paralizado, Cerrou todo o mundo estaba acojonado con un medo que non vexas, porque despois de ver eso de que Amador, o sea, Daniel lo levaron para a Coruña e Amador Chamorrera, Julio Aneiros estaba tamén grave, que estuvo na Coruña hospitalizado bastantes días, e outro, claro, xa morreu ao chegar a Coruña xa non existía. As mortes de Amador e de Daniel causaron a auténtica revolución dentro de Ferrol e tamén no resto de Galicia, e aquelas xornadas sáldanse despois coa chegada dunha represión tamén contra todos vos, non? Con máis de 100 persoas despedidas, non? E dúcias de detidos. Sí, aquelo, bueno, para min, digo, sempre foron uns fracasados, porque o único que conseguiron é que a cárcel da Coruña fora o mellor que me pudo pasar, quero decir, compartir hacinados en celdas de 4, onde as celdas eran de 1, pois con Miramontes, con Suso Díaz, que compartir con el aquel tempo, aquelo era unha escola, aquelo o director da cárcel da Coruña estaba impresionado, porque bueno, levábamos máis de 20 días ali, era aquí nadie trabaja. Canto tempo estiveches preso? Eu estive 2 meses, pero porque eran rutas gubernativas, sabes? Non aqueles fichados do PC, sí, o pasaron fatal, foi aquel proceso Milún, pero os que non eran, sacaron o libro dos fichados, multas gobernativas que era imposible de pagar, porque 100.000 pesetas da época de multa, me muero de la risa. Claro. E que ademais non logrou, me lembro de un que as pagou, porque a familia buscou a forma, entregaron, e tamén foi despedido, non o deixaron entrar, o sea que tampouco. O asunto era facer unha limpeza para que non o lograron, porque os que quedaron dentro, aos 4 días, hubo as atavillas de todos os barcos de guerra, o sea, que aquelo era, sabes, non lograron. Estábamos 100 despedidos, pero quedaba xente dentro como para poder recompoñer, sabes, a aquelas formas de loita históricas de Bazán. Estiveches, como dís, 2 meses, non? Encarcerado na Coruña, xunto aos principais líderes de comisións. E o Saír, que pasou o Saír? Bueno, o Saír, pois, había moitos empresarios que felizmente sabían que estaban no mercado decenas de traballadores con unha gran
profesionalidade, bueno, nos sorteaba porque era un lujo ter a xente de Bazal traballando, sabes? Claro, tuve que ir a traballar pois onde había traballo, traballei en Vigo, traballei nos Asteleiros en Vigo, traballei na térmica das Pontes cando Moruzaba se subeu a chimenea, eu estaba ali montando ali uns ferros e tal cual, e realmente iba a policía detrás para que nos despediran, entonces cambiabas de empresa, que volvían a despedir 20 días máis tarde porque iba a policía, fixo unha especie de turné polos empregos para amenazar aos empresarios que nos despediran. En Ferrol non podías estar, non te daban emprego porque aquí a policía nese seguimento que nos fixo era imposible, pero logo perdían o control porque eu viña de unha empresa, por exemplo, do Carballiño, iba a unha central térmica de pois en Extremadura, entón ali perdían o control, ¿no? Entón hasta que se daban conta polo número da Seguridade Social, entón todos aqueles 5 anos que estuve despedido, pois anduven sempre fora, como outros moitos, hasta que veu un convenio, non amnistía posterior dos pactos que se fixo con Adolfo Suárez, sino que un convenio colectivo, un convenio sacrificou o incremento en todas as melloras sociales previstas a condición de que nos readmitiran. Fina, vostede tamén a volveron a coller presa e encerraron no cárcere de Coruña, non? Non, a min despois deso, fixemos unha serie de cousas e tal, e resulta que a min me viñeron a buscar a casa, pero non me atoparon. Eu escondíme, meus pais vivían no primeiro, eu vivía no terceiro, eu estaba escondida na casa de meus pais, e meus pais non lle dixeron que eu estaba ali, claro está. Entón, despois, con un amigo me sacou da casa, eu iba media disfrazada, de gafas e melena, cando era de pelo corto e non tiña gafas, e a policía estaba na esquina da calle, pero non se dou conta. Eu me fun. Entón, claro, non me daban localizado. E cando, bueno, foi que xa se entregou o meu home en abril, el 14 de abril, para ser máis exactos. Entregarase Río Boe máis el, porque non os detuveran aínda, pero o partido se aconsellou que se entregáronse. Entón, a mí me mandaron unha citación para que fora a comisaría. Pero en vez de ir a comisaría en Ferrol, fui a Coruña, porque como me levaran para Coruña, e como tiña estaba ferido, había tido un accidente, el dixo que fora no baño, pero era mentira, tuvera un accidente de coche, entón pasaron para o hospital en Coruña, en vez de da cárcel foi para o hospital. Entón eu, como tiña familia en Coruña, me fun para Coruña, porque así eu iba a ver, co pequeno, iba eu máis o neno. E resultou que fun a Coruña coa citación que me citaban en comisaría. Entón dicen que que non estaba na casa, que estaba en Coruña, pero que meus pais me mandaran a carta e que non tiña con quen deixar o pequeno, que eu estaba na Coruña para poder ir a ver o meu e tal. E dixo, bueno, pois cando se vaya para Ferrol, nos avisa. Sen eu, vale. Estuve, mentras Manolo estuvo no hospital, eu quedeme na Coruña. Cando a Manolo pasaron para o hospital, fun a Coruña e lles dixe, mire, me vou para Ferrol. Entón, ao día seguinte, xa me quitaron outra vez. E como xa sabía para onde iba, porque me botaran unha multa. O sea, eu fun á cárcel pola multa. Da que me procesaron, pero eu por procesada non fun á cárcel. Eu fun á cadea por unha multa de 100.000 pesetas daquela, non? Claro, como non a pagaba, pois tiña que pagar con cárcel. Claro. Como eu xa sabía que era para eso, eu preparei a maleta e me fun a comisaría ca maleta. Xa tiña todo preparado. Me dixo, e por que tras a maleta? E digo, porque xa sei para onde me levades. E ademais, na Coruña xa estaba Vitoria, estaba Mela, estaba Sari. Xa estaban elas en Coruña. E xa sabían que eu iba a ir. Non se sabía cando, pero que eu iba a ir. Entón, o día que cheguei,
que me levaron nun coche destes pequenos, como un taxi, pero non era un coche da policía. Tamén con 2 policías, un a cada lado, me ven, secretos, non eran policías armados, eran policías secretos. E nada, deixaronme na cadea, bueno, normal, o que che fan sempre, te miden, te pesan, bueno, toda esa parafernalia. Entón xa me pasaron para onde estaban as mulleres, e cando cheguei, claro, abre a porta, a celadora, aparezco eu e todas jajaja, e se poñen a aplaudir, e le dije, la celadora me dice, vaya, como la quieren sus amigas. Y dije, yo no, es que esas me esperaban, ya sabían que iba a vir, por eso están tan contentas, porque como me esperaban, bueno, e nada, estuve en ali o tempo que estuve un mes e pico, estuve en nada máis. Un mes e pico, non? Pero, e trataron a ben durante ese tempo? Bueno, ali era, bueno, estábamos coas comunes, estábamos de políticas as 4, e a hora de noite de encerrarnos, e que nos encerraban aparte, e quedábamos en unha sala, era como esos hospitales antiguos, unha sala grande, con moitas camas. Bueno, e unha cama era o armario, outra cama era a despensa, tiñamos todo ali. E nos cerraban e quedábamos solas, desde que se iba a celadora, quedábamos solas. Non, porque os que quedaban os homes non podían entrar ali. Pero un día, bueno, non sempre facíamos algo, claro, de noite, senón que íbamos a facer. Ou leíamos, ou facíamos teatro, ou cantábamos, facíamos calquer cousa para pasar o tempo. Entón, un día, bueno, estábamos cantando e tal, e o policía que estaba de guardia non se le ocurre mellor cousa que denunciarnos. E nos denuncia, claro, entonces veo o jefe da guardia. Pero podía entrar a primeira porta, pero a segunda porta non podía pasar. Porque era un home. Porque era un home, claro. Claro. E nosotras, miren, acojonadas, sin a ver ahora que vai pasar. E o Nacho nos dijo, ¿ustedes que cantaban? ¿Ustedes estaban cantando? Sí. ¿Y qué cantaban? ¿Cantaban canciones alusivas al jefe del Estado? No. Nosotros cantábamos, ellos eran 4 y nosotros 8, vaya palicita, ellos son nosotros. Y entonces, bueno, pues síganse manteniendo en eso, porque el guardia dice que ustedes cantaban canciones alusivas al Estado, al jefe del Estado. Digo, bueno, pues no. Resulta que yo ya salía, a los pocos días yo salía ya en libertad. Entonces yo efectivamente salí, pero salí que ya era la única que quedaba, porque ya se había ido Vitoria y ya se había ido Mela. La siguiente quedábamos ella y yo salgo y entonces a ella le vino el castigo y la metieron en una celda. Y pagó ella por todas. Claro, digo, pues te jorobaste por tener más tiempito. Bueno. Porque, claro, nosotros si volvíamos a entrar en la cárcel teníamos que pagar esa multa. Sí. Pero como afortunadamente no volvimos, pues no tuve nada que pagar. Vostede estivo, como dixo, sobre un mes e pico en prisión, pero su home botou anos, non? Ata despois 4 anos. De morrer, Franco estivo entre reixas, non? É menos mal que morreu, porque senón estaba 17. Porque lle fixeran un consejo de guerra e máis a orden o Tribunal de Orden Público, os dous. E como viviron aquel encerro, Fina? Supoño que sería durísimo para a familia. Bueno, claro, foi duro, pero mira, ao mesmo tempo nos sentimos sempre moi apoiados, a xente colaboraba moito con nós, nos axudaba, porque de feito nos quedamos sin salario. E claro, tiñamos que vivir, tiñamos que pagar a casa e tiñamos que atenderos, todo o mundo, non? Bueno, a verdade é que tuvemos moitas axudas, nos mandaban diñeiro do estranxeiro, un exemplo, eu tuve varios xiros que me mandaron do estranxeiro, pero ese diñeiro que me mandaban, eu non me quedaba con el, eu o entregaba no fondo. E o fondo pues, nos daba algo a todas. As condicións de vida de Manolo en prisión foron moi duras, non, Fina? Home, foron duras porque ademais tuvemos a desgracia de que ao pouco de salir da cadea eu ao mes e pico un coche atropellou o meu fillo, o único que tiña. A Manuel. Exacto.
Manolo non se enterou hasta despois de que o enterráramos. Porque non lle deixaron sair, non? Non lle deixaron salir. Fomos a pedirle ao capitán xeral, fun eu, foi meu pai, foi o abogado, fomos todos. E que no, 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 e que no. Porque se iba a montar unha moi grande, se iba a montar unha moi grande. Coño, se iba a montar, non se iba a montar ninguna. Porque despois, máis adiante, morreu meu sogro e si trouxeron a Manolo. Pero para meu fillo non. Para meu fillo tuve que ir eu á cárcel que estaba aquí, ademais en Ferrol, na cárcel militar, e tuve que ir eu e meu pai e meu irmá para decir yo de que morrera o pequeno. Como se di eso? Horroroso. Te lo podes imaginar. Pero bueno, la vida es como es e hai que seguir para adiante, non... Foron moitas outra. Cousas xuntas, moitos anos, moito tempo de separación, non? Ainda que estaban moi arroupados, moi acompañados, pero supoño que eses acontecementos de marzo do 72 deixaron un pouso tremendo dentro da súa familia, non? En fin. Home, claramente. Ademais, eso, meu sogro tamén estaba enfermo, que de feito morreu. Menos mal que miña sogra morreu aos poucos meses de Manolo salir, morreu miña sogra. O sea, pero bueno, la verdad é que temos que reconocer que fomos moi arroupados. Bueno, os abogados foron excelentes, porque eles tamén os mandaron para Jaén. E para ir a Jaén mandaba tela. E de feito, por 2 veces fun a Jaén a velo. E claro, facíamos de compra e lles metíamos comida e tal, porque eles cociñaban. O sea que unhos compañeiros que estaban presos en Granada nos deixaron a casa. Entonces estábamos varias mulleres nesa casa dos compañeiros que tamén estaban na cadea. E vostede que participou directamente en todas esas protestas e que viviu as consecuencias tamén de ter participado nelas, que impacto cree que causou dentro desa ditadura que estaba esmorecendo aquela demostración de forza da clase obreira nas rúas de Ferrol aquel marzo do 72, Fina? Me valeu para moito. Ademais, nosotros que estábamos convencidos, claro, que o vello, por moito que durara, non podía durar toda a puñetera vida. O sea, que de outra maneira non se poidera arrancar do sitio, pensábamos, isto se cae, porque o día que morra isto se cae. Como recorda aquel día no que morreu Franco? Con moito medo. O recordo con moito medo. Mira, eu tiña un compañeiro, un camarada, que se chamaba Felipe, que era o practicante daqui desta zona, e veu pola mañá cedo a miña casa, Fina, e yo, ai, que miedo, porque eles estaban na cárcel. Nosotros acojonados, que va a pasar agora? Que lles van facer? Como vai salir isto? O sea que con moito medo. E eles tamén o pasaron con moito medo. E como foi o día no que Manolo saiu de prisión, ali os seus compañeiros, este encontro? Pois mira, o día que saliron, bueno, eu fui a buscalo a Pontevedra, que saleu de Pontevedra, Riobó me parece que era de Valladolid ou de por alá, e pillado tamén. O único que estaba en Galicia del. Pero queríanse xuntar para chegar a Ferrol xuntos. E de feito, Riobó veña en avión e paraba na Coruña. Entón nos fomos de Pontevedra para a Coruña e chegamos a Ferrol xuntos, os 3. E efectivamente, bueno, foi un mogollón de xente. Bueno, e ese día tamén nos quixeron zoupar a policía. E con tan boa sorte de que Manolo puso o brazo, me daban a min. El puso o brazo e lle diron a él. Pero bueno, a xente non se amilanou. Recorrimos bastante Ferrol e unha manifestación impresionante. La verdad foi, pero eso. Pero tuvéramos que pasar eses anos con moitos problemas, con eso. E o que digo, menos mal, eu encontrei traballo, entón empecé a traballar, e bueno, xa estaba máis, por lo menos tiñas algo máis en que pensar e
e non era solo a loita, porque tamén acababas mal. E vostede que participou directamente en todas esas protestas e que viviu as consecuencias tamén de ter participado nelas, que papel cree que xogaron as mulleres neste conflito, nesta revolta? Porque sempre se fala deles, pero por que foi importante o papel que desenvolveron vostedes? Hombre, foi importante porque que estábamos en primeira fila, que protestábamos, que se nos oía, que tratamos de meternos en todas partes. De feito, eu hasta me metira nas amas de casa, que eran máis fachas que la leche, pero yo me metí, y como yo muchas más compañeras, salíamos a calle, como había problemas en Ferrol, hubo a Madereira, hubo a Pisbe, hubo a Garza, e sempre estábamos as mulleres, porque as mulleres dos traballadores, pois moitas non estaban por participar. Entón, as mulleres que estábamos, e cando se encerraran en San Julián, polos de Megasa e tal, e dixéronos, tedes que vir, porque as mulleres destes homes non se atreven a vir, digo, pois vamos nós. Efectivamente, fomos. Nos botaron da iglesia a policía, pola noite, calle arriba, pero calle arriba berrando, o sea, pidiendo justicia, pidiendo libertad, que era o que queríamos. Bueno, a verdade é que non me arrepinto en absoluto, volvería a facer o que fixen, sin lugar a dudas. A desgracia é que, en vez de ir para diante, ahora estamos para atrás, pero bueno, esperemos que pensemos algo que respondamos mellor. Pois claro que sí, Fina. Pois, Fina Varela, moitísimas grazas polo seu testemunho, grazas por, facernos este exercicio de memoria que tanta faltiña nos fai. Grazas, Fina. Nada, a vosa disposición sempre. Unha aperta. Está claro que esas movilizacións do 9 de marzo de Ferrol marcaron un punto de inflexión e tamén foron a antesala do que serían logo as grandes folgas de Vigo do Setembro Vermello, non, Alfonso? Sí, efectivamente. A min, claro, colleume sempre fora, porque tiñas que en Ferrol non podías estar, non te daban emprego, porque aquí a policía nese seguimento que nos fixo era imposible, pero logo perdían o control, porque eu viña de unha empresa, por exemplo, do Carballiño, iba a unha central térmica de pois en Extremadura, entón ali perdían o control, ¿no? Entón, hasta que se daban conta polo número da Seguridade Social. Entón, todos aqueles 5 anos que estuve despedido, pois anduven sempre fora, como outros moitos, hasta que veu un convenio, non amnistía posterior dos pactos que se fixo con Adolfo Suárez, sino que un convenio colectivo, un convenio sacrificou o incremento en todas as melloras sociales previstas a condición de que nos readmitiran. Claro, porque a morte do ditador o 20 de novembro de 75 non fixo que cambiaran moitas cousas para todos vós, non? Non cambiou, no, que va, digo, moito menos. Aquí se vas a mirar do 75 a 80, son anos de moito dolor e de moita sangre, xa estaba morto o ditador, estaba as portas daquel famoso pacto pola libertad que rematou con a inatura do que se conoce coa Constitución española, non? Ti como recordas aquel día no que morreu Franco? Bueno, aquel día foi un día extraño, porque realmente estaba no sindicato vertical hallando ali eu entrei no 76, a mediados do 76, cando morre Franco nos colle aquí no sindicato vertical e non se sabía moi ben, había eso, cuidado con que está ao lado, non sabe se o celebrábamos na casa, porque na casa, en todo o edificio que vivíamos, éramos todos da Bazán.
Entonces sí que foi unha festa interna desas de cuidado, como nos pasou co 23F, que nos pillou o edificio inteiro, non sabíamos se escapar, se ir para casa da sogra ou para onde ir, porque realmente aparecimos nos listados a fusilar de publicar a Voz de Galicia unhos anos máis tarde. Sí. A represión continuou durante moito tempo, máis aló da morte de Franco. Cando empezaron a cambiar un pouco as cousas, Alfonso? Claro, a razón é que estamos en unha especie de, non sei como definilo, porque a Bazán sempre recuperou posteriormente cando volvimos a entrar todos en fila. Claro, eu fui un dos últimos porque marcaron unha especie de dosificación para que non fora moi escandaloso o retorno, non? Entón, enseguida se recuperou a negociación colectiva porque foi un luxo que, bueno, debía de estudiarse nas escolas en fin, na escola social ou na escola de graduados sociales, ou como se chama agora, os métodos de negociación colectiva, non? Entón, claro, hai cousas que realmente Bazán era unha especie de privilexio, entre aspas, do que acontecía fora, non? Fora empezaron a desmantelar as grandes empresas, a Bazán protexida, porque a militarización da empresa, cando o libro branco de Adolfo Suárez para que centrala solo na industria naval militar, Bazán queda como enclave da industria naval militar. Entón, vivimos esa especie de oasis, sabes, iba a decir privilexio que non o é, porque realmente non lo curramos, por eso temos as expresións que temos. Os anos que estuve despedido foi cando empecé a tomar conciencia de como era o movimento obreiro fora de unha gran empresa donde había un movimento obreiro forte, porque estuve en moitas empresas onde as mínimas condicións de traballo, a exigencia de unhas lapas para que non te queimar esas más, era motivo de despido. Eu pregúntome moitas veces como vedes vos ou que pensades, non, cando vedes pois xeracións novas agora enxalzando os fascismos e coqueteando coa ultradereita, poñendo en risco dereitos e liberdades que conseguichedes con tanto esforzo e con tanta dor, Alfonso. Bueno, eu non sei cale, si soupera, pois teria publicado o manual, pois estaría forrado os dereitos de autor, pero non o sei exactamente. O que si sei é que hubo un relaxamento das organizacións obreiras, os partidos e os sindicatos. Eu vivín sempre e compartín un movimento sindical asambleario, un movimento sindical onde a Asamblea dos Traballadores é o elemento que ten o poder de decisión. E tuven moitos disgustos e moitos quebradeiros de cabeza cos dirixentes da CIGA, porque pensaban que decirse un novo convenio se tiña que decidir dentro do local do sindicato en Vigo ou ali onde estuvera, non? Entón, perder ese movimento transversal, despois cada un pode ter esa maneira de arrouparse con todo o mundo, arrouparse todos e decidir entre todos, conlevaba que unha especie de aprendizaxe. Eso tamén o quitas para fora, tamén é unha maneira de entender a vida, é unha maneira de compartir. Eso se rompe, o sindicalismo se legaliza, e non se legaliza para ben, porque as libertades son pausadas. Pero hai unha parte mala, cada un pensou que era o cu do mundo e cada un se rompe a asamblea como elemento realmente dinamizador, o elemento que pon orden as cousas, e o elemento onde obriga a discutir a túa idea, compartila cos que teñen outra diferente, e eso se rompe. Que é o mellor e o peor daqueles anos de tantos cambios e de tanta convulsión, Alfonso? Que o que recordas como o mellor e o peor? O mellor sempre foi a falar co que tes ao lado, compartir co que tes ao lado, compartir no teu taller o que te pasa dentro do taller ou dentro da túa oficina, e eso creou un ambiente de solidariedade. Eu vivo nun edificio que era unha cooperativa obreira, porque dentro da negociación colectiva fixemos vivendas propias para nosotros, e ora, felizmente, comparto xa xubilados, con os que viven no andar seguinte, na porta do lado, e aquelo
compartimos, nos cabreamos coa derrama, pero aquelo foi unha especie de maneira de vivir solidaria, de compañerismo, de algo que xa me contan os que non se subiraron todavía, que dentro da Bazán xa eso non se fala de nada, non hai asambleas aproveitando a media hora de interrupción pois para tomarte un algo porque a xornada é de 7:30, xa non hai nada deso. Iso é o mellor e o peor daquela época. Bueno, o peor foi que non damos ou non darei hasta que morra pagado a entrega que tuveron moitas familias, homes e mulleres, as mulleres na casa daquela, e os homes que por un mundo mellor deixaron media vida frustrada, entregada a unha causa que era para todos, e resulta que acabou sendo para uns poucos, non? Pois Alfonso Tellado, moitísimas grazas por compartir con nos a túa historia, grazas por pasarte pola ferida aberta no 36, unha aperta. Bueno, pois moitas grazas a ti por preguntar, porque estas cousas xa non te as pregunta ninguén. Pois aquí sempre poderás vir a contalo. Un bico. Moitas grazas, outro para ti. O acontecido en Ferrol fixo prender a mecha en Vigo, onde existía xa unha enorme conflitividade desde primeiros do ano debido á negociación dos convenios. En setembro, o conflito estourou tralo despedimento de 5 traballadores de Citroën. A cidade parou durante 15 días e 400 traballadores foron despedidos. Entre eles, Xesús Chaves Fandiños, traballador de Citroën, militante do sindicato Organización Obreira e fundador do Sindicato Obreiro Galego, precedente da Confederación Intersindical Galega. Que tal, Chaves, como estás? Pois, moi ben. Como lembras aquel ano 72 que comezara co asasinato de Daniel e de Amador en Ferrol e que culminou coa folga xeral de Vigo de setembro? Sí, bueno, en realidad o ano 72 foi un ano completo, xa antes do de Amador e Daniel, que foi unha desgracia, xa comenzou xa dentro do primeiro mes, en xaneiro, co convenio o convenio en Citroën recharon a negociación o 27 de decembro de 71, entón marchou a un laudo de obrigado cumprimento, o famoso LOC, non? Entón preparámonos os traballadores porque sabíamos naquela época franquista, todas as organizacións públicas, en este caso a Delegación de Goberno, Instituto de Industria e tal, estarían a favor, entón iba a salir un mal lodo, por iso nos preparamos con diversa mentalizando os compañeiros, tal e toma. Logo, o ano 72, desde logo, foi unha demostración de que a clase obreira galega, con gran conciencia de clase, e basando sobre todo a súa forza na autoorganización, na combatividade e sobre todo na solidaridade, puso en evidencia tamén naqueles intres o réxime franquista, brazo armado do Estado español, do capital imperialista, non? E tamén a unha patronal moi represiva que o apoiaba, non? Sabes que os galegos, non só no 72, sino incluso antes a clase obreira galega no 62, romperon aquel tópico que había de que Galicia era un pobo sumiso e dócil. O pobo traballador galego rebelouse sempre durante a súa historia contra a injusticia e represión, non? Xa están vindo a lonxa dende os tempos da romanización e a castelanización, non? Sí, pero eles colleunos por sorpresa, non contaban con que lle plantarades cara desa maneira? Eu penso que sí, penso que non contaban de que daquela gran conciencia de clase que había na clase obreira naqueles tempos, nos anos 70. E si, colleunos por sorpresa, claro que sí. Hubo uns factores importantes para que se agudizaran os conflitos. Unha, a intransigencia patronal. Eu daquela traballaba en Citroën Hispania, na empresa Citroën. Fui despedido logo o 23 de setembro. Lembro
que un dos xefes, vamos, era o xefe personal daquela, en Citroën, lanzara aquela amenaza e dixera: vamos a hacer un escarmiento exemplar. Iso eu penso que tamén agudizou deunos azos a nós, os traballadores, para seguir na loita. Xa, dicías que todo comezou en xaneiro, a cousa foise cantando, supoño que despois do ocorrido en Ferrol, pois tamén agudizouse un pouco a loita dos traballadores e agudizouse tamén a tensión coa patronal, non? E todo rebenta tras o despedimento de varios traballadores en setembro do 72, non? Sí. Como foi aquilo? Bueno, a folga de setembro de 72, que foi o 9 de setembro de 72, colleunos de sorpresa a todo, incluso a nós, os traballadores, porque foi algo unilateral por parte das comisións obreiras. Nós supoñemos que ao longo do ano 72, claro, aquí habría que facer un pouco de historia, Nuria, e é que a única forza, ou polo menos a máis importante, opositora ao réxime franquista durante a ditadura, foi o Partido Comunista. Pero que ocorreu? Rematada a Segunda Guerra Mundial, vendo que os aliados non facían nada en contra do réxime fascista de Franco, e incluso o reconocemento por parte do capitalismo norteamericano nos anos 50, entón penso que todo iso incidiu no cambio de estrategia política do PC. Si, de cando abandonou a loita armada, non? Exactamente, co aquel pato logo máis tarde, co aquel pato coa burguesía estatal española, o pato pola reconciliación nacional e a liberdade que eles lle chamaban. Iso trouxo moitos inconvenientes a nivel interno destas organizacións, tanto no Partido Comunista como nas Xuventudes Comunistas, non? E houve moitas decisións. En Galicia, unha das máis importantes, que foi a do ano 71, foi a Organización Obreira, unha organización antipatista, con matices, galeguistas. O galego era o idioma oficial na súa difusión e tal, e radicalmente opositora ao réxime franquista e capitalista. Esta organización foi a que levou a vanguardia de todas as loitas que houve no ano 72 aquí. Entón, a non nos colleu, volvemos a setembro, nos colleu de sorpresa aquela convocatoria de folga por no trabajar los sábados por la tarde. Dicíamonos, pero vamos, todo un ano de reivindicacións e tal, é un punto que salira do fallido negociación do convenio do ano 71 que antes falábamos, resulta que se lles acorda facelo en setembro de 72 e sin contar con ninguén. O orixen desta folga deuse simplemente nunha sección da nave, creo que foi a nave Q, de Citroën Hispania, sin contar con ninguén máis. Que ocorre? Claro, eu lembro-me que daquela traballaba na quenda de mañán, salín ás 2 da tarde, entero ás 7 da tarde, igual que moitos dos meus compañeros da organización obreira, de que había folga en Citroën e que había 4 ou 5 experimentos. Un deles eran compañeros nosos e tal. Entón, aquela mesma noite, fixemos unha xuntanza da organización obreira e sacamos varias cousas en conclusión, que inda que a convocatoria de folga non estábamos de acordo, sí había un acontecemento importante que nos afectaba, que era o despedimento dos traballadores. Entón, por solidaridade, aquela mesma noite sacamos unha otavilla que difundimos a nivel de Vigo e nos preparamos para enfrentar a esta loita o lunes día 11, ¿no? Nas portas de Citroën. Tamén tomamos como acordo de que a maioría dos compañeiros que eran militantes ou que eran conocidos polas forzas represivas do réximen, que tiñan responsabilidade na organización, pasaran a clandestinidade. Isto é, que dende aquela noite sai hasta o final do conflito, incluso moito máis, porque moitos que non foron detidos e despedidos, pois tiveron que exiliarse,
despois botamos moito tempo sin volver a casa aos nosos pais. E onde estiveches agochado? Podese saber? Pois, por onde podías? Sí, donde podíamos, en casa de compañero que non estuvera moi que non fora moi conhecido, e incluso no monte, nós, como organización obreira, tiñamos varias covas que non la deixaron en heredad os compañeros do 36, aqueles fusidos que había, sabes? Sí. E nos conocíamos algunhas, entonces os usábamos para a organización. Incluso a veces nos serviron da coche tamén. E canto tempo estivechedes na clandestinidade? Ti en concreto? Pois, eu, por exemplo, tuve que marchar, escaparme, estuveron a punto de collerme gracias a un grande amigo meu, non me colleron e salimos fusindo. E aquí la mesma noite, o 23 de setembro, escapo para Marcho, me dixeron vaste pa Holanda, ali estuve 2 días no Estela Maris, ali que Estela Maris é un hotel para mariñeiro, non? E tuve a gran sorte de coller un contrato, e hasta setembro de 73, pois non volvín hasta acá. Con moitas precaucións, cuidado, porque... Claro, imagino. O caso é que aquela folga mobilizou a toda a comarca, máis de 30.000 traballadores pararon, durante 15 días non houbo actividade en Vigo e a resposta foi, como explicabas antes, unha represión brutal, non? Con 400 compañeiros despedidos e ata 150 procesados, non? E moitos fusidos, exiliados tamén. En moitos fuxidos e exiliados, non? O sea, pero nas rúas, quero dicir, a reacción do que foron as forzas de seguridade, Vigo estaba blindada, non? Supoño. Sí, total, vamos, nós fomos, os traballadores me refiero, fomos donos da rúa hasta, eu calculo que hasta o 20 de setembro, moi ben. Pero logo viñeron masivamente forzas represivas, tanto do Grises como da Guardia Civil, vamos, Vigo non se podía andar de máis de 2 en 2, como fora os 3 detiñantes, o sea, tremendo, sí. E non só aí, a represión seguiu anos máis tarde, porque logo fabricaron aquela lista negra, non podíamos traballar aquí na comarca, bueno, en Vigo xa nada, porque figuraban nunhas listas negras como vulgares delincuentes, fíxate. Nós que estábamos loitando polos dereitos dos traballadores, pois figurábamos como vulgares delincuentes, non podíamos nin siquiera acceder a un dereito fundamental que é o do traballo, non? E como dis, a situación continuou durante varios anos aínda igual, e morre o ditador o 20 de novembro do 75. Ti como lembras aquel día? Sí, vamos, como un día de liberación. Vamos, así, con moito cuidado, non? Lembras onde estabas e que estabas facendo? Sí, eu estaba en Vigo, estábamos traballando, eu pertenezco, bueno, ahora estou xubilado, pertenecí sempre ao sector do metal, traballei nas montajes, teleiros, plataforma, en fin. Lembro que salíamos de traballar, vamos dunha forma animosa, leda e tal, pois os compañeiros brindamos polo fin dunha época, claro. Inda que non foi así, pero bueno. Claro, ibache preguntar agora, pero morreu o ditador, pero non a ditadura, non? Sí, Franco, non sei se lembras, dixera aquelas famosas palabras del, lo dejo atado, todo atado e bien atado. Efectivamente, tiña razón o cabrón, tiña razón. Deixouno atado. Nos deixou máis un legado en colaboración con moitas forzas, incluso algunhas chamadas de esquerda, pero sobre todo coa burguesía, nos deixou un legado e nos fixo un camiño, ou nos fixo andar por un camiño que parecía de rosa. Bueno, a xente estaba contenta porque, claro, acababa a ditadura, se creían que viña a libertades, pero enseguida o empresariado, o capital, sacónos aquel famoso pato pola Moncloa que non foi ni máis ni menos que a ferrollar toda esa reivindicación dos traballadores e teledirixilas, sacou aquela famosa lei da amnistía, non? Acordaste que, vamos, os únicos verdadeiramente beneficiarios foron os asesinos, os torturadores, os violadores,
corruptos do régimen franquista. Eses foron os verdadeiramente beneficiados, porque, mira, che vou poñer un exemplo. Os perjudicados de verdad fomos as traballadoras e os traballadores que habíamos sido represaliados polo régimen, non? Despedidos e tal. Eu podía dicirche porque, vamos, incluso teño aquí a miña ata pro amnistía do ano 78. Claro, non me readmitiron ao traballo. Deronnos unhas perras para contentarnos, unhas pesetas, e hai un apartado aquí na ata que di explícitamente así, dice, y que bajo ningún concepto se readmitiría al actor, al interesado. Bajo ningún concepto. ¿Qué quería decir eso? Bajo ningún concepto era que ni con ley de amnistía, ni sin ley de amnistía, ni nada. Se la pasaban por el forro, ¿entiendes? Crees que habería que intentar reparar de alguna maneira un pouco a todas as vítimas da represión da ditadura, se hai marxe de manobra, aínda tantos anos despois? Claro que sí. Eu penso que a memoria histórica tiña que estar aí, continuamente, ademais. Por qué? Porque durante toda a ditadura franquista o único que escoitábamos eran as hazañas dos guerreros franquistas, pero nunca os miles e miles de asesinatos de mulleres, homes, incluso nenos polo régimen nunca saliu a luz. Por lo tanto, hai que estar continuamente reivindicando isto. E, na medida do posible, a ver, se fóramos capaces de derogar esa lei, poñer unha lei de verdad. Pois, Xesús Chaves, moitísimas gracias por axudarnos a recuperar o auténtico relato do que foi a ditadura franquista. Moitas grazas e unha aperta. Vale, chao. A Telmo Varela todo aquilo colleuno recén chegado á factoría de Freire, non? Con apenas 15, 16 anos. Telmo, que tal? Moi boas. Moi boas, efectivamente, en Freire, pero con 17 anos xa. Con 17 xa. E como lembras aquel desembarco no estaleiro naquel ano tan convulso, non? Que comezara co asasinato de Amador e Daniel e rematou co Setembro Vermello. Correcto. Xa participara da folga en soledad co sobreiro de Ferrol e despois xa enganchen coa Seral do 72. Non sei se foi aí onde empezou a agromar as túas inquedanzas sindicais e políticas. Efectivamente, había un dirixente natural da folga Seral do 72, que Ramón González Costas, estaba casado en Coruxo, eu son de Coruxo. Entonces, como coñecía, pois me empatou a súa facilidade e o seu fuerza nas asambleas. Aí tamén conocín e que tamén empatou moito por a súa corpulencia e o carisma que tiña de líder, Abelardo Collazo. Unhas asambleas teño entendido que eran masivas, malia que nese momento estaba prohibido, non, o dereito de reunión, vaya, non sei como se explica todo eso. Bueno, moitas delas foron do monte da Madroa, do monte Alba, eran do monte, e non eran moi masivas, éramos 200, 300. Masivas eran as que se utilizaban no sindicato vertical. Se utilizaron algunhas do sindicato vertical porque os enlaces sindicais do vertical pois querían elevarnos aí, ¿no? E aí sí, aí aproveitaban os líderes obreiros ese resquicio legal para facer asambleas pois de 2.000, 3.000 traballadores. E cal era o ambiente nese momento no interior da factoría? Cales eran as necesidades laborais, as condicións laborais dos operarios e, sobre todo, que impresión causou en todos vós a represión brutal de marzo do 72 en Ferrol? En Freire, eu entrén en ese ano houve unha folga por o convenio en febreiro, despois houve a folga en soledad cos traballadores asesinados en Ferrol e como os dixen antes, xa enlazamos coa folga Seral do 72. E había un ambiente, eu creo que o ambiente era un sentimento de clase, pero sobre todo a solidariedade. Había un ambiente
moi solidario. Era, eu creo que ese aspecto foi o aspecto principal, porque a folga do 72 surdiu non por unha reivindicación concreta. Bueno, se a reivindicación concreta foi en Citroën, que era a xornada de 40 horas. Pero despediron os traballadores e foi en solidaridade. Foi con todos, todo Vigo parou durante 15, 16 días en solidaridade cos traballadores de Citroën. E digo que o aspecto principal desa folga foi ese ambiente que había solidario, porque non só paramos en solidaridade con Citroën, senón que os traballadores de Vigo e comarca nos viñan produtos de Ourense, de Lugo, en solidaridade con nós. O sea que incluso as outras provincias de Galicia se solidarizaban coa nosa loita, pois económicamente, con produtos alimentarios. Claro, porque supoño que non chegaban suministros á cidade. Como se puido subsistir durante eses 15 días? Pois coa solidaridade, tamén algún barco de baixura descargaban o peixe e era para nós, para os folguistas. Nesa folga que era a primeira, non? Que se producía a primeira folga xeral desde o 36, nela puxeronse en prácticas por primeira vez tácticas de guerrilla urbana, non? Os chamados saltos, non, Telmo? Como funcionaba? Correcto, sí, señor. Os saltos surdiulle un pouco aos dirixentes porque, bueno, a folga foi convocada por Comisións Obreiras, pero depois quen levou a rienda da loita foi a Organización Obreira, unha excepción de Comisións Obreiras. Entonces se lle ocorriu iso porque anteriormente hubo tamén unha folga en Barreras, e na Porta do Sol cargou os grises, bueno, unha malleira tremenda, eran moitos obreiros, e cargaron. Entonces, dunha asamblea da Madroa se acordou que a forma de dispersar a policía era cos saltos. Eu participei en algúns, pero che vou a contar se me podo estender un pouco. Por suposto. En Paulino Freire, que é onde estaba Refrei, que tamén era unha fábrica propiedade dos Freire, estábamos por ali algún asente, o portal non había nadie, había convocado un salto, non había nadie. Entón, en ese momento aparece Abelardo Collazo con chorroveo, un pito deses de pitar o partido de fútbol, bum, saltamos unhas 100 personas, bum. E aí foi cando me impresionou Ramón González Costas, que colleume con un megáfono, nos dirixiu unhas palabras que nos fundían ánimos. Bueno, eu quedei abarallado da intervención de Moncho. E aos 5 minutos, Abelardo volve a tocar o chorroveo, o pito, ou como se chame, o chífaro. Chorroveo, sí. E nos dispersamos. Pero ao mesmo tempo que nós estábamos facendo ese salto en Paulino Freire, que en Bouzas, no Calvario había outro, en Teixa había outro. Entonces a policía non sabía onde acudir. Claro, non daba feito. Esa era unha táctica, non daba feito. Esa era unha táctica de despistes. E funcionou. Funcionou, ben, sí, funcionou. Pero supoño que o réxime reaccionaría con represalias e con represión, non? Contra todos vós, despois de todo aquilo. Sí, bueno, como era moi novo, ainda non me destacara moito desa me librei, pero sí moitos compañeiros, tanto de Organización Obreira, Comisións Obreiras, e CNT, porque o UCT daquela eu non a conocía, non a vi por ninguna parte, non? Foron detidos e foron torturados. Hubo un caso de unha persona que foi, eu que tiña o aparato de propaganda, brutalmente torturado. Cando saiu da comisaría, ni a súa propia familia o reconocía. E tuveron que trasladalo a Francia para curalo. E partiron a mandíbula por varios sitios, e incluso despois de maior padecía da columna desas torturas. Foi... Pero, bueno, esas foron máis destacadas, pero torturaba a todo aquel que caía tanto dun salto, dunha manifestación, como despois iban ás casas, que pasa que se sabía que moita xente non pernotaba da súa casa, pernotaban casas familiares, de coñecidos, para
evitar a represión. Claro, ti desa vez conseguiches librar, non? Creo que estiveches unha temporada na clandestinidade, non? Sí, estuve un tempo da clandestinidade, estuve en Ferrol, traballando en Astano, con documentación falsa, e aí empezou a miña andada. Logo, a partir de aí, sería xa, bueno, moito máis adiante, non? Cando te incorporaches os Grapo, non? Pero xa coa transición. Si, o Grapo foi en setembro de 77, estaba eu traballando políticamente no PCR en Asturias, foron as detencións que se produxeron despois do secuestro de Oriol e Villascusa, entonces foi cando me incorporei aos Grapo. E antes desa incorporación aos grupos de resistencia do 1º de outubro, que foi de ti durante eses 5 anos, non? Entre a folga de Vigo do 72 e xa a transición, o 77. Xa che digo, pois facía traballo de proselitismo, de catar militantes para o PCR. Estuve, conocín xente tamén en Ferrol, que estuvera das loitas de Ferrol, xente que despois de Comisión Obreira pasaron a Organización Obreira, como do Pico, unha persona detida varias veces e torturada, sempre con sañas, e tiña moitas ganas, sei por qué. E despois tamén participei en Viña da clandestinidade, participei dunha folga que hubo dos asteleiros en Vigo do 76. E ao principio, 77, cando marcho para Asturias para reorganizar a lei do PCR. E como lembras o día 20 de novembro do 75, cando morreu o ditador? Me sorprendeu. Bueno, nós tínhamos unha tabilla xa preparada, porque se esperaba que ese desenlace, que ahora non me lembro da poesía, eu sei que era de Pablo Neruda, se titulaba, creo así, Los infiernos, era un poema en contra dos dictadores, ¿no? Pero que me lembra que a calle, a rúa daquela máis importante, máis cara, era a rúa Gran Vía, ¿no? Cando por a madrugada estábamos repartindo, soltando, ainda non repartindo man, pero tirando, regando o tabella a cidade de Vigo. En eses edificios de xente, pois, cun nivel máis elevado económicamente, se escoitaba da rúa, pois, o plum das botellas de champán, o de pintar, que me sorprendeu iso, porque a clase obreira é normal que quixéramos que o dictador desaparecera. O que nos sorprendeu é que tamén... Que nos barrios altos tamén o celebraran. Dun estatus social máis alto que o celebrara. Xa. En calquera caso, cambiaron moito as cousas coa morte do ditador antes de que se proclamara a democracia, ou seguiu o clima de violencia e de represión dos anos anteriores? Bueno, se eres periodista, me imagino que xa tes este dato que che vou a dar, ou o podes localizar, non? Do 77 foi un dos anos que máis mortes hubo por disparo da policía. Para que foi un ano tan virulento que se deu importancia. Eu creo lembrar que foron unhas 36 persoas asesinadas en manifestacións, os abogados da Tocha, na comisaría por palizas. En esa transición, ese ano, foi un ano de moita xente asesinada, non? Despois, que a mí tamén me detuveron, non? Me acordo, pois, vi el niño foi un dos que me interrogou. Que non cambiou, nós tiñamos claro, por iso o Grapo foi cando máis insistencia tiñan en denunciar esa transición, porque non cambiaba nada. E nós éramos convencidos do lema ese que dixo Franco: dejo todo atado e bien atado. Hai moitas imaxes donde o rei e Área Navarro son os que máis choran a morte de Franco.
e o rei non o lexeu nada. Foi imposto por Franco. Pero non só iso, nós tiñamos unha ilusión, que é unha ilusión fundada por a revolución dos cravos en Portugal, pero aquí non hubo ruptura, aquí hubo unha reforma donde o partido de Carrillo aceptou todo, por o que fora, aceptou todo canto dixo os mismos falangistas que estaban días antes con Franco. Hai que recordar que a Navarro era o presidente do goberno, pero como tiña moi mala imaxe, puxeron a Adolfo Suárez, e Adolfo Suárez ese momento era o responsable do movimento. Iso, todos os oportunistas da época, desde Carrillo a Felipe González, omiten iso. Era o jefe do movimento e o responsable da televisión española. 14 anos estiveches, non? Militando nos GRAP, un período no que estiveches entrando e saindo varias veces da cadea, non? Cando botas a vista atrás, volverías participar en todos cantos actos participaches, arrepinteste de algo? Non me arrepinto, porque hai que ver as coyunturas concretas de cada momento. É un proceso, non ou eu en concreto, vou falar de min, a mí non me apetece pegar un tiro a ninguén, pero era unha circunstancia, eran unhas folgas, compañeros torturados, hai unha reforma política, reformar algo para que nadie cambie, e todo iso, entonces, te entras aí, te das conta, eu era moi consciente que non iba a cambiar nada, de feito non cambiou nada, cousas, matices, pero non cambiou nada porque os mismos policías, Pilleniño, Conesa, Ramón González, destacados policías, torturadores, continuaron. Os generales, o exército, non se tocou. Solo cambiaba ese nombre, Tribunal de Orden Público, pasa a chamar Audiencia Nacional. A Policía Político-Social pasas a chamar Policía Operativa. Pero son os mismos. E miras agora da xudicatura, están, que non se pode decir porque se enfada, pero a maioría dos xueces son fascistas, están deseando que haya un golpe e que volva a vir un Franco ou alguén parecido. Están aí. Por que? Porque non se reformaron. Que lle dirías a toda esa xente que coquetea cos movementos de ultradereita se dedica a blanquear o franquismo? Que lle diría? Pois que temos que coller a xente máis consciente do povo, pois organizarnos, porque se non vai a pasar o mismo que pasou do 36. Vai a pasar o mismo que se vai a volver a encher as conetas de xente, porque lle teñen moitas ganas a xente que somos de izquierdas. Non hai nada máis que escoitar os discursos de Abascal e de los Monteros e todos estos. Ademais hubo aí un chat dos militares que falaban de que había que matar 26 millóns de españoles. Pois, Telmo Varela, moitísimas grazas por pasarte hoxe pola ferida aberta no 36. Moitísimas grazas polo teu relato. Veña, un bico en aperta. Grazas a ti por chamar. Grazas, Telmo. Veña, chao. Neste clima de enorme conflitividade chegamos ao mes de decembro do 72. O estudantado tomou as rúas de Compostela tras o asasinato a tiros a mans da policía franquista do estudante Chema Fuentes. Unhas movilizacións que agromaron en plena efervescencia da clase obreira galega en contra do franquismo. Nese clima naceu unha nova organización estudantil, a ERGA, fixo da man de Manuel Mera. Que tal, Manuel? Moi boas. Bo día, boas tardes, mellor dito. Digamos que, non sei se acertada a reflexión que fixen, digamos que o asasinato de Chema foi a pinga que rebordou o vaso. Non, vamos a ver, existía unha situación de conflictividade entre o movimento, a realidade estudiantil e o réxime moito antes, porque hai que comprender que houve conflitos importantes no 68 na Universidade de Santiago, que é o que aparece de novedade
con Chema Fuentes, que de pronto lle dá un pulo a unha organización que empezaba a crear a UPG. E en eso transcurre moi pouco tempo. E pensa que eu non era estudiante, a pesar de que o partido me pide que organice o movimento estudiantil, eu non, en ese momento non son estudiante, xa son unha persona, un obreiro. E por que se lle encarga esta encomenda a Manuel Mera? Porque eu na República Argentina tuve unha participación importante no movimento estudiantil en un conflito que hubo moi grande, que foi en Filosofía e Letras, que estuvemos medio ano casi de folga. Entonces tiña unha experiencia de querer hacer de organización do movimento estudiantil. Eu militaba ali na Irmandade Galega, era secretario desde o ano 69, creo, hasta que me viñen, secretario da Irmandade Galega, pero ao mesmo tempo comecei a participar na política argentina por dúas razóns. Unha, porque me afectaba a min, como todos os inmigrantes, que éramos moitísimos, e por outro lado, que militar en un partido político me servía como experiencia, porque eu quería volver a Galiza para, digamos, axudar a cambiar as cousas. O caso é que no ano 72 volves a Compostela e empezas a organizar ese movimento universitario. E que métodos son eses que copiados de Argentina que se puderon trasladar ás rúas de Compostela? Primeiro hai que decir que eu veño polas folgas de obreiras, polo primeiro a de marzo de Ferrol. En Ferrol, me din que volva, que me veña. Luis Soto me envía unha carta dicindo que veña. A mí me parece que ainda non hai digamos, unha situación de revolta social suficientemente importante, pero cando sucede a folga de Vigo me parece que xa ten a extensión, é unha repetición do que pasa en Ferrol, e digo, isto xa vai en serio. Entón saco unha pasaxe, me veño e chego aquí no mes, nos primeiros días de novembro. Como ves, hai apenas un mes desde novembro que eu chego, e inmediatamente hai o partido que eu pensei que me iba a encargar a organizar o movimento obreiro, me di que me desplace a Compostela para organizar o movimento estudiantil, e eu que fago. E por que quixo facerse esas prácticas dentro do movimento estudantil? Por que ese sector en concreto? Eu creo que lle daba moita importancia ao partido a ter introducción na universidade, porque xa tuvera a UPG, pero co conflito con Pepiño Torres e a xente que se marchou do partido, apareceu o MCX, que ocupou ese espacio universitario en gran medida que había construído durante anos a UPG, que quedou moi reducido a moi poucos contactos. Entonces, eu creo que pensaba a UPG en aquel momento que para ter incidencia no movimento obreiro, etc., que era necesario ter un sector estudiantil, digamos, dado que o movimento estudiantil en aquel momento non solamente estaba formada por xente, digamos, do que antes se chamaba pequena burguesía, sino por xente que os pais habían ido a traballar en Alemania ou que habían estudiado outro tipo de carreras, ou con moitos esforzos empezaban a entrar no movimento estudiantil. Entón, eu creo que o partido pensaba moi lógicamente que organizalos era fundamental para expandir o partido en outros sectores sociales, movimento obreiro, no tema ecolóxico, no tema do feminismo, en todo o demais, que era fundamental contar con un movimento estudiantil organizado, porque, volvo a repetir, o movimento estudiantil era moi dinámico nese momento. Tan dinámico que ves a resposta que dá a morte de Chema Fuentes, que organiza unha gran manifestación. Esa manifestación vai ser, digamos, confrontada pola policía, hai detidos, hai xente magullada, etc. O sea, que era un movimento estudiantil que era, digamos, donde, xunto con o movimento obreiro, donde había, digamos, donde había unha situación de contestación ao réxime moi grande. Era outra ferramenta de presión, non? Para intentar acabar con un réxime que levaba xa sentado demasiados anos, non? Eso por un lado, e por outro lado, que recoller xente dali que logo iba a estar no movimento obreiro significaba recoller xente cun certo nivel de preparación. E, polo tanto, con unha capacidade de liderazgo que en moitos casos non había no movimento obreiro, porque era xente que proviña exclusivamente, digamos, de actividade rural ou de actividades agrarias e
de outro tipo de actividades, donde a contestación se baseaba exclusivamente nos aspectos prácticos, na falta de cobertura, nos baixos salarios, na precariedade, inclusive no grado de represión que había dentro das empresas. Entón, aí unir o movimento obreiro e o movimento estudiantil que completaba o círculo. E cal foi a resposta do estudantado ante ese novo movimento de nova creación? Vamos a ver, cando paso de Chema Fuentes, aínda Erga non existe como organización. Pero que sucede? Eu chego a Santiago de Compostela, se fai a manifestación, eu empezo a facer os contactos que me pasa o partido, o sea, reunións con contactos que me pasa o partido, empezo a falar do tema, é todo un proxecto de intentar vincular xente inclusive que se fora co MC, vinculala de novo, que ocurre? Que de pronto todo que cando sucede esta manifestación de estudiantes e demais, ven a policía, carga sobre eles e demais. E eu, que iba medio disfrazado, participo, vexo a manifestación, vexo o que vai suceder, reprimen os estudiantes, eu me dirixo a un grupo deles e empezamos a cortar e facer barricadas. E iso chamou moitísimo a atención, porque non era unha costumbre no movimento estudiantil, o sea, de facer barricadas como se facían en América Latina. O sea, en América Latina non irían a enfrentarse á policía. O que facíamos en América Latina é facer manifestacións e a policía reprimía, o que se facían eran barricadas, etc. O sea, evitando as detencións, porque as detencións significaba que a policía iba a ter nas súas maus os nomes daquelas persoas que encabezaban o movimento, que, polo tanto, telos controlados e demais, e para facer un traballo realmente clandestino e organizado era moito máis efectivo no momento que cargaba a policía facer barricadas que ademais chamaban moitísimo a atención, facían participar obligadamente a xente do que estaba sucedendo, ou xa tiñan un nivel de combatividade moito máis alto. Supoño que a policía quedaría descolocada, non, ante métodos tan diferentes, non? Claro, porque non era común eso. É dicir que funcionou. Funcionou. E entón, cando nos nacíamos en Santiago de Compostela, de pronto se uniu, porque nacimos en ese mismo momento, no mismo mes de decembro, xa comezou a aparecerse, agrupamos os distintos grupos, creamos, digamos, o que fuera formalmente organización, entón esa organización aparece asociada a un novo método, formas de loita. Vai aparecer tamén unida a outro tipo de actos que son concretamente, nos utilizamos moito que era a pintada. Entón, por exemplo, Santiago de Compostela, coller para pintar, digamos, paredes, e que en 100 paredes apareza Erga, ou que apareza UPG. E como decíamos nós, porque sabíamos que exclusivamente con que apareciera a sigla se alevaba a que a xente se preguntara que é eso. Que era aquilo. E que no fixo. Que non era necesario poñer un meeting ali, que era moito máis efectivo, primeiro porque era máis corto, porque era máis fácil de facelo, porque era máis difícil que a policía te collera facendo esa pintada, porque o traballo en clandestinidade, como era durante toda a época da dictadura, tiña moita importancia o feito de manter esa clandestinidade. Por exemplo, nosas células que organizamos, tiñamos células de dous tipos. Organizábamos células de Erga. Erga era unha tendencia, o sea, reproducía o que se facía en América Latina, quere dicir que era unha parte da UPG dedicada en exclusiva de unha maneira autónoma e organizada autónomamente para traballar no mundo estudiantil. Pero ao mesmo tempo, Erga tiña a finalidade de ser, digamos, o xérmolo de un futuro sindicato de estudantes. En ese sentido, unha conflictividade entre o nacemento de Erga e levar adiante Erga con ese tipo de características con os comités de facultades, porque os comités de facultades actuaban como unha organización unitaria no mundo estudiantil e, polo tanto, súa idea era que
se facían reunións, en esas reunións participaba xente do MC, da UPG, do PC, non sei se me explico, de todos os partidos da izquierda do momento. O feito de que nós rompéramos con esa estrutura, porque eso o que decíamos concretamente, decía eu, e o tempo demostrou que era así, que eso impedía que nós chegáramos directamente con nosas reivindicacións, con nosos métodos de traballo, con nosa línea política, o movimento estudiantil no seu conxunto. Porque, concretamente, por exemplo, os comités de facultade estaban controlados polo MC e, polo tanto, nós tiñamos aí unha barreira. Conformarnos exclusivamente con facer un traballo, digamos, de vincular militantes, era matar a organización, porque a organización tiña que chegar de arriba a baixo a todos os sectores, a todo o mundo estudiantil, e para eso necesitábamos ter voz propia nas asambleas e en todos os lugares onde a xente distinguira entre que os comités de facultades e ERGA. ERGA estivo funcionando ata o ano 1988, se non me equivoco. Cales diríamos que foron as principais actuacións, sobre todo naqueles anos previos á democracia e tamén despois? Non sei se houve algún momento moi importante na historia de ERGA. Houve moitos, pero eu creo que non son a persona máis indicada para falar diso, porque fíxate unha cousa, se tarda en organizar ERGA, digamos, un núcleo central entre decembro e maio de ano 1973, e eu xa no ano 1973, en maio de 1973 me desvinculo, porque o partido me dá outra tarefa que é a organización do movimento obreiro. O sea, que ves que a miña participación no mundo estudiantil, podría falar de algunhas desas cousas, pero a miña participación no mundo estudiantil é moi breve. Pero digamos que, como dicías antes, non, eses dúas ferramentas, eses dous brazos, non, o movimento estudiantil e o movimento obreiro acaban confluindo, non, e co mesmo obxectivo, non? Vamos a ver, Moncho Reboiras empeza a organizar e relacionar xente do movimento obreiro en Vigo, aproveitando a folga do 72, onde el ten unha participación importante. Por iso eu sempre digo que Moncho Reboiras, que moita xente o liga exclusivamente ao problema do seu asesinato. O que matan non é, digamos, unha persona que está pola loita armada en ese momento. A quen matan é a un cuadro político sindical que é moi importante dentro da organización, porque ele é tamén digamos, unha persona de línea de frente, da primeira línea da organización, que está moi vinculado non solamente ca teoría política, sino ca base, co traballo efectivo da organización, de crear línea política, de crear organización. Eso é fundamental. Que fíxate unha cousa, que a transformación que se dá entre os 70... produto do 72, da folga do 68, inclusive das loitas agrarias, non que houbera polo tema polo embalse de Castrelo. O sea, ti vinculas esas loitas ao embalse de Castrelo, o movimento estudiantil do 68 e as folgas obreiras do 72, a incidencia que ten en ese momento o nacionalismo organizado vai ser moi limitada. Pero xa no ano de 73, 74, en moi pouco tempo, vai cambiar a realidade política. En menos de 2 ou 3 anos, o nacionalismo galego vai disputar a dirección a estes partidos políticos, como en algún caso como do PC, ten moitos anos de historia. Por que? Eu creo que por dous motivos fundamentales. Unha é por vincular a cuestión nacional dunha maneira directa, o sea, vincular a línea política á cuestión nacional, non solamente a loita de clases e a justicia social e a defensa do ecosistema e todo o demais, sino a cuestión nacional. Eso é algo, poñelo en primeiro plano. E outro aspecto onde hai un salto cualitativo moi grande son os métodos de traballo que nós temos. E aí eu creo que hai unha gran débeda con América Latina, non sei se me explico. Por qué? E polo que decía antes, porque en moitos casos, como no meu caso, traer toda esa experiencia de política de frente, de vinculación do movimento da loita obreira
a loita coa cuestión nacional e social, vinculala concretamente cos medios de comunicación, o sea, co relato, a loita polo relato. Eso hoxe son cousas das que fala todo o mundo, pero en aquel momento non. O relato é o relato da guerra civil, da guerrilla e demais. Nos intentamos de vincular non solamente eso que o recollemos, que nos parece moi importante, que son os antecedentes e o tema da ditadura, sino que poñemos en primeiro plano tamén vincular ao que son as loitas concretas co proxecto a medio e longo plazo. Nestes días que se está falando tanto, coincidindo co 50 aniversario, non, da morte do ditador na súa cama, como valorase o tránsito que se fixo cara á democracia en España e en Galicia? Bueno, eu creo que foi un tránsito donde o sistema cedeu non porque quixera, sino que cedeu porque non lle quedou máis remedio respecto do movimento de masas que había un movimento de masas moi grande, combativo e peleador, porque é verdad que por exemplo, no caso galego, que non é único, no resto do Estado hai movilización moi importantes durante esos anos. No caso galego é verdad que no 72 as folgas terminan con unha represión tremenda, xente expulsada das fábricas, perderon o traballo, cantidad de xuicios, etc. Pero nos anos seguintes hai grandes loitas. O sea, xa no 74, 75, 76, pero bueno, 74, 75 son anos de grandes folgas sectoriales, por exemplo. Ou en Endesa, porque en aquel momento están en construción a central térmica. O sea, hai grandes loitas. O sea que a morte de Franco, a caída do sistema, inclusive que houbera cesións, non foron que as fixeron porque les quixeran, as fixeron porque non les quedou máis remedio. E eu creo que hai se non se conseguiu máis porque eu creo que se tomaron desde o momento obreiro e desde os partidos políticos da izquierda española, principalmente por parte do Partido Comunista, un camiño errado como foron os pactos da Moncloa, que significaron grandes cesións a patronal perxudicando os traballadores daquela que trouxera o enfrentamento sindical que trouxo. Porque a loita contra os pactos da Moncloa foi unha das loitas que nos agrandou a nós, por exemplo, non? Como central sindical. Podía terse actuado doutra maneira, había outras alternativas nese momento. Sí, porque iso que fixo foi dividir o movimento obreiro. O movimento obreiro era enormemente combativo, non só, inclusive esa actitude combativa non era só de parte do que era o nacionalismo galego, sino a actitude con Visiós e da propia UGT que estaba arrastrada por o uso, eran centrales sindicales bastante combativas y enfrentadas donde se exigían cambios sociales y laborales importantes. Os pactos da Moncloa significaron un acordo coa patronal polo cual se mantiñan os privilexios da patronal en materia de ingresos, o sea, dos beneficios extraordinarios que viña obteniendo en perxudicio da clase traballadora, porque significou había unha inflación moi grande e o que se decidiu foi cubrir exclusivamente en parte esa inflación nos convenios colectivos. E que fíxate outra cousa máis, por exemplo, o Estatuto de Autonomía Galego está por debaixo das reivindicacións que se facían no ano 36. Por poñer outra das conquistas importantes para o povo galego. O sea, así se conseguiu o Estatuto de Autonomía, pero está por debaixo do ano 36, que xa estaba por debaixo do que fora aprobado polos concellos galegos. Inclusive está por debaixo, creo que do ano 1882, do que pedía o Partido Republicano Galego. Si, era o que che iba a preguntar, se se cumpriron as expectativas que tiñades daquelas, despois de tantos anos.
Non tal así que nos chamamos a votar en contra, se non me lembro mal, da aprobación do Estatuto, que causou unha ruptura dentro do nacionalismo, unha ruptura entre Camilo Nogueira e outra xente do nacionalismo con respecto á postura que mantiña o UPG, que era de oposición a ese estatuto. E iso que se mellorou a último momento en algúns aspectos, pero estaba moi por debaixo, xa digo, das reclamacións históricas. Manuel Mera, pois moitas grazas por acompañarnos e por axudarnos a facer este percorrido longo e intenso. Aínda queda moito por escribir, de seguro. Manuel, moitas grazas. Gracias a vos. Aperta. A todos eles, a todas elas, debémoslles os dereitos dos que gozamos hoxe en día, dereitos que foron conseguidos por esa xeración de traballadores e traballadoras comprometidas que arriscaron a súa propia vida e tamén a súa liberdade para botar abaixo un réxime que tardaría aínda 3 anos en caer. Con esta homenaxe aos homes e mulleres do 72 despedimos este capítulo 26 da Ferida Aberta no 36. Moitísimas grazas a Vítor, a Alfonso, a Fina, a Xesús, a Telmo e a Manuel e a todos vos tamén por acompañarnos un día máis. Moi pronto regresaremos con máis historias como estas. Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iBooks ou YouTube, ata cando queiras. A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López.